Hola, a ver se, a ver se si volvemos. Bueno, boas noites. Iniciamos entonces este pleno extraordinario convocado con urxencia. Entón, o primeiro punto sería ratificación desa urxencia da convocatoria da sesión plenaria prevista para hoxe, 22 de decembro. Eh, Básicamente é que os estados de contas anuais da corporación deben renderse por alcaldía antes do 15 de maio do exercicio seguinte ao que correspondan, en cumprimento do previsto no artigo 212.1 do texto refundido da Lei de Financiación das entidades locais. O presidente da entidade renderá a conta antes do 15 de maio do exercicio inmediato seguinte ao que corresponda. E no apartado 2 do dependido precepto establece que a conta xeral de cada exercicio someterase antes do 1 de xuño do exercicio inmediato seguinte a informe da Comisión Especial de Contas da entidade local. Hai tres micros abertos, tanto teñen todos abertos. Podedes cerrar os micros? A conta xeral e o informe da Comisión Especial de Contas expeñaránse ao público por un prazo de 15 días durante os cais e 8 máis os interesados poderán presentar reclamacións, reparos e observacións. Examinados estas pola Comisión Especial de Contas e practicadas pola mesma cantas comprobacións estimes necesarias, emitirá novo informe. Acompañado dos informes da Comisión Especial de Contas e das reclamacións e reparos formuladas, a conta xeral someterase ao pleno da Corporación para que, no seu caso, poida ser aprobada antes do día 1 de outubro. Sometida a conta xeral aos trámites interiores, remitirás a mesma ao Tribunal de Contas e ao órgano fiscalizador externo que corresponda antes do 15 de outubro, seguindo os procedimentos temáticos e formatos que a normativa vixente teña previsto en canto a transferencia de datos. A Secretaría de Intervención Municipal, á vista da rendición dos diversos estados e contas anuais, formará a conta xeral da entidade local antes do 1 de xuño do exercicio seguinte, ao que corresponda 01/06/2022. A conta xeral formase, por tanto, fora do prazo establecido no texto respondido da Lei de Referencias das entidades locais. Dende o 1 de xuño a Secretaría de Intervención ten a súa disposición os diversos estados e contas anuais necesarios para a conta xeral. Por diversos motivos non se pudo realizar no seu prazo nin a Comisión de Contas nin o pleno, evidentemente, de aprobación desta conta xeral. Entón, agora, para determinadas entidades nos exigen que teñamos que rendamos as contas correspondentes ao exercicio 2021, por eso se convoca este pleno así con urxencia. Entón, procedemos a votar se ratificamos esta urxencia ou non ratificamos este pleno de urxencia. Ou tedes algún de vos quere tomar a palabra? Sí, podo dicir algo, sí. Hoxe temos unha hora na máis, porque senón acabásenos o Google Meet. Sí, pero hoxe vai a ser breve, son 2 puntos e vamos a ser, creo que, bastante breves. Ben, neste primeiro punto, nós somos partidarios de que calquera trámite que se trate como urxente se aprobe como tal e se trate como tal, non? Pero, bueno, creemos que este punto non é urxente porque xa está fora de prazo. Teóricamente, o prazo remataba o 15 de outubro. Entón, estamos fora de prazo. Imos un pouquiño, vou a ler brevemente a legislación que se aplica, que son os artigos 78, 79 e 80 da Lei de Bases de Réxime Local. O 78 di: son sesións extraordinarias urxentes as convocadas polo alcalde ou presidente cando a urxencia do asunto a tratar non permite convocar a sesión extraordinaria coa antelación mínima de 2 días hábiles. 2 días hábiles xa, se fose venres, cando se convocou que foi martes, pois xa pasa de 2 días hábiles.
O artigo 80 di no punto 1 corresponde ao alcalde presidente convocar todas as sesións do pleno e a convocatoria de sesións extraordinarias terá que ser motivada, como é este caso, non? Entre a convocatoria e a celebración da sesión non poderá transcurrir menos de 2 días hábiles, salvo no caso de sesións extraordinarias urxentes, como é este caso. Entón, o noso voto neste primeiro punto vai a ser en contra da urxencia. Por esa circunstancia, porque estamos fora de prazo e, teóricamente, non consideramos que un tema que está fora de prazo, un tema que se trata todos os anos, un tema que, teóricamente, é un dos máis importantes, se trate como urxente. Polo tanto, imos votar en contra da urxencia. Vale? Correcto. Entón vamos a proceder vamos, se queredes xa non votamos, bueno, votamos porque temos que votar. Votamos votos en contra, creo que son de volos 4. Sí. Votos a favor? Os do grupo do Goberno, que estamos os 7. Entón, dáse por aprobada, ratificada a urxencia deste punto. Pasamos ao punto número 2. Conta xeral da entidade local Concello de Boqueixón exercicio 2021. Aprobación. Por un lado, temos un informe do que di que o 16 de novembro de 2022 a Comisión Informativa Especial de Contas ditaminou favorablemente a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2021. Segundo, que deu dito informe a exposición pública do expediente por prazo de 15 días durante os que os interesados poderán presentar reclamacións, reparos ou observacións publicouse no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 221 do 22 de novembro de 2022. 3. Que non consta na Secretaría de Intervención ao cargo deste secretario que durante o período de exposición pública do expediente se presentasen alegacións á conta xeral correspondente ao exercicio de 2022. Entón, voy a dar a palabra ao portavoz do Grupo do Goberno para que faga a presentación destas contas, que son as que se van a someter á aprobación.
Bueno, pois despois de recorrer medio salón de plenos parece ser que vou poder falar. A conta xeral é un documento técnico que reflexe a situación económica, financiera e orzamentaria do Concello de Boqueixón a 31 de decembro de 2021. A elaboración da mesma é realizada polos servicios de intervención deste Concello. Está conformada polos seguintes documentos: balance de situación, conta de resultado económico patrimonial, estado de cambios no patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento, memoria e demais estados complementarios. Pola nosa parte, non vamos a entrar no debate sobre os criterios a seguir na elaboración da mesma. Trátase dunha serie de documentos que son o resultado da contabilización da actividade económico-financiera do Concello. Hai 3 puntos claves para determinar cal é a situación económico-financiera do Concello de Boqueixón a 31 de decembro de 2021. Resultado orzamentario, remanente de tesorería e débeda bancaria. Se ben o resultado orzamentario do ano 21 é negativo por importe de 331.656 euros con 15 céntimos, como xa se dixo na Comisión Informativa de Contas, hai uns dereitos recoñecidos netos de 459.542 con 88 euros da Deputación da Coruña, co cal o resultado orzamentario sería positivo en máis de 127.000 euros. O remanente de tesorería a 31 de decembro de 2021 ascende a 2.754.347 euros con 15 céntimos. A débeda bancaria do Concello de Boqueixón a 31 de decembro de 2021 é igual a cero, é dicir, non lle debemos nada a ninguna entidade financiera. Atopámonos ante unha situación totalmente saneada, cuns resultados positivos que se veñen repetindo nos últimos anos, que lle están permitindo ao Concello acometer inversións moi importantes na mellora de servicios e infraestructuras. Dado que hai un informe positivo da Comisión Informativa de Contas e a vista dos datos e números que reflexa esta conta xeral do ano 21, o noso voto vai a ser favorable para a aprobación desta conta xeral. Ora ten a palabra o portavoz do grupo de veciños. Ben, como xa dicía antes, vou a ser breve tamén neste último punto. O grupo de veciños, en sinal de protesta pola convocatoria tan apresurada dun pleno que teóricamente teria que facerse en tempo e forma, non vai a facer ningunha valoración política da conta do ano 21. A valoración técnica e algunha introducción política xa se ten feito na Comisión de Contas e, polo tanto, o noso voto vai ser similar ao que se fixo nesta. En consecuencia, o noso voto vai ser negativo. Entón, vistas as posicións dos dous grupos, atendemos que na parte do tema de xa non me refero á urxencia. Eu creo que o tema da urxencia podemos estar de acordo ou non estar de acordo. Eu estou de acordo con vos que o pleno, tanto o pleno como a Comisión de Contas ten que ser feito en plazo, porque hai 6 meses que tiene que estar feito. Pero fora desto, eu entendo que a urxencia ora é ben motivada por causas que son precisas para que o funcionamento de determinadas axudas que pode percibir o Concello de Boqueixón, e non entendo que non fagades, que non entendades esta razón. Entón, vamos o grupo de goberno vai a apoiar esta conta xeral e vamos a darlle para adiante. Entón, votos a favor, votos en contra. Entón, visto isto, aprobas a conta xeral da entidade local do Concello de Boqueixón integrada pola conta da entidade correspondente ao ano 2021 composta polos seguintes estados e contas anuais: balance, conta de resultado económico patrimonial, estado de cambio no patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento e demais estados complementarios, memoria coa desagregación que establece a orde de haciendas locais
1781/2013 do 20 de setembro, pola que se aproba a instrucción do modelo normal de contabilidade local e coas explicacións e comentarios máis salientables dos feitos contables, financeiros e patrimoniais que aconteceron ao longo do ano 2021. Segundo, vaise remitir a conta xeral ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas de Galicia, tendo en conta a resolución do 30 de marzo de 2007 da Presidencia do Tribunal de Contas pola que se faía público o acordo do Pleno de 29 de marzo de 2007, que aproba a instrucción que regula o formato da conta xeral das entidades locais para a súa remisión por procedimentos telemáticos para a rendición das contas, coas modificacións introducidas polos acordos do Pleno do Tribunal de 30 de xuño de 2009, 20 de xullo de 2010, 3 de maio de 2011, 26 de novembro de 2015, 31 de maio de 2016, 31 de marzo de 2017, así como o convenio asinado entre o Tribunal de Contas e o Consello de Contas para a implantación de medidas de coordinación da rendición telemática das contas xerais das entidades locais. Texto consolidado aprobado polo Pleno do Tribunal de Contas de 16 de decembro de 2019, aplicable á rendición de contas xerais a partir da conta da correspondente ao ano 2019. En relación co formato, terás en conta a resolución da Intervención Xeral da Administración do Estado de data 13 de novembro de 2015. Entón, visto que xa está todo tratado, levantas a sesión. Moitas gracias a todos por asistir.